Vos pensade que son as 11 da noite e xa está. Pues veña, é como se non pasara nada. Empezamos o programa, I'll stand up on the cloud and shout out loud, you're the one for me. Aí vamos, aí vamos. Your love by my side, the world will be mine, you're the one for me. You're the one. Arriba. Bueno. Aquí Xa estamos. estamos aquí. Estamos tras aí un pequeniño incidente na conexión na que non se nos oía e a verdade é que eu creo que puido ter sido o mellor programa da historia dos... Pois sí, o mellor inicio. Non escoitándose, a verdade é que nunca o saberemos, non? Pero Saliron auténticas joyitas aí. Puido ser un programa épico, pero bueno, aí... Facíamos unha reflexión ben importante. Sí, non me acordo cal é, pero sí. Pero da igual, porque unha recordareu, porque fixen eu, entón bona de recordar. Porque somos os últimos de Filipinas, porque a 23 de xullo ni Dios fai directos. Nadie fai directos, En cambio, aquí estamos nós. Aquí estamos nós, resistindo. Somos a resistencia, joder. Efectivamente. Nós e nadie máis, tío. No, ni Dios. Ahora que pasa? Ahora todo o mundo na playita, pa aquí pa lá, tomando un daiquiri non sei en que, e os directos e contagiándose por aí. Ahora debemos estar nós e máis os do Fuenlabrada cas súas familias. Que tal, cariño? Como te tratan aí? Fatal, é unha mierda isto todo. Pero non creo que haxa moita máis xente facendo así esta cousa así en directo. Ves? Ao final, mira que meteu pasta, Cabreiroa. Cabreiroa. Joder, cajo na cona. Pues nada, vémonos para a semana que ven. Chao. Chao, chicos. Bye. Chao, bambino.